E agora toca presentar as nosas influencers, pero que influencian Galicia co seu glamour, por favor. Ainda que se vos digo o que estaba facendo Rocío Durán agora mesmo, mellor... Esas cousas non se contan, María. Non se contan, non. Esto deixámolo para as bambalinas. Rocío Durán, presentadora de Hora Galega Semana, benvida. Ana Fariña, xornalista del Debate. Teresa Valde, creadora de contidos. Moi boas tardes, como estades? Estamos aquí encantadas, aquí derrochando glamour, como vedes. Sí, E ti, perdón, un pouco chivatilla, Eu sí, verdad. Me gusta que me gusta. Non se pode dicir nada. Para que falar de contidos exteriores, para que falar de contidos externos cando aquí no plató de Hora Galega se está Galicia glamour, pero para dar e regalar. Moreas e moreas. E xa sabedes o que di a lenda. É verdade. Que aquí en Galicia, se repites 3 veces Galicia glamour, pode aparecer a Pantoja, o teu carón, ali, no sofá. Así que, se vos parece, imos invocar xa. Veña, invocar. Despaciño así, pouco a pouco. Vou ir cara a pantalla para invocar a nosa primeira persoa glamurosa. Quero que me axudedes. Home, sempre. Imos aló? Veña, Ademais, veñamos. onde demostramos que o cacharro funciona. O cacharro funciona, así que a de 3, 1, 2 e 3. Galicia glamour, Galicia glamour, Galicia glamour. Bueno, Bertín Osborne. Bueno, di Rocío, bueno. Oye, ademais, Bertín está vindo moito últimamente por Galicia porque estivo a gravar a miña gran cidade Corazón Galego coa nosa querida Eva Iglesias. A ver, primeira impresión de que tocase Bertín. Rocío, tú decías bueno. A ver, bueno que? No, bueno que? no. Eu dicía, bueno. Para mí... Buen horro. Ela dicía buen horro. No. Buen horro, bueno. Non é da miña quinta, pero non está mal. Está fora de como rango, señor. está fora de rango. Está fora do meu rango, sí. Totalmente. Se eu teño que describir a Bertín, cunha palabra sería disfrutón. En todos os aspectos da vida, Non pode estar Estamos de máis acordo. Ana, ¿ti cómo describirías? Guapo. Vamos, Teresa. A ver, non sei, un pouco, iba a decir un pouco golfín, no? Bertín golfín, aí ten este momento Que rima Latin todo, lover, sí. pero un pouquiño con manual de uso do ano 85. Bueno, unha descripción moi interesante, pero bueno, xa sabemos que Bertín chegou aquí a Galicia, protagonizou con Evita Iglesias a miña gran cidade, de verdade que aquí atopamos un dúo que todo Galicia, o sea, non sei se o agardaba ou non o agardaba. Houbo O caso que miolo, segunda partes foron boas, non foron boas, pois imos comprobalo, porque o certo é que polémica suscitou un cacho co tema das 9 ondas. Imos velo. Sí, pero conta yo da Virgen. O da Virgen, voucho contar porque contan, que non vivo no Halla. A Virgen da Lanzada. A Virgen da Lanzada, pois... Pocas vírgenes que quedan ya. No, virgens hai moitas. As virgens hai moitas, hai que dar con elas. Pois ten un rito de que dice que... Pa quedar embarazada. Da bruxería, ten unha de bruxería. Ai, ten varios, logo. Vale, ten varios. E ten o de quedarse embarazadas. As mulleres viñan de noite, antes de que se liera o sol, pasaban as 9 horas e dice que se pasaban 9 horas quedaban embarazadas. Así solo, Cas 9 olas. A mí non me ha hecho falta Sin eso. home, sin home. Así, sin home, ti vas ali, colles as 9 olas, pum, preñada. Que che parece? Sí, bueno, mira, vouche dicir que ainda non hai moito que viu a xente. Las mandas a mi casa y no hay problema. É un semental. O certo é que o rito das 9 ondas da lanzada é algo moi galego, moi noso, e claro, aquí Bertín veu opinar e non sei se sentou de todo ben ou non. Eu penso que trouxo cola, Rocío, ti que opinas? Home, tanto que trouxo cola, máis que cola tamén polémica. Moito ollo porque ante estas declaracións de Bertín Osborne, dicindo que manden as mulleres a súa casa se queren quedar embarazadas, que a él non lle fan falta as 9 ondas, a Comisión de Festas da Lanzada respondeu máis que ofendida, porque é verdade que di que considera que Bertín se ten que desdicir desas palabras porque isto é un ritual de tradición galego e dende logo é o que fixo dicindo eso, facendo a gracieta de algún xeito, foi pois menospreciar as nosas tradicións e menospreciar ese ritual e que ademais moitas das mulleres que seguen ese ritual e moitas das mulleres que realmente creen nel pois pódense sentir ofendidas. Igual él non era consciente da importancia que ten ese ritual para nós. Claro, ¿no? yo desde luego pienso que no lo hizo con mal. Sentido del humor no le falta.
Gusto por las mujeres tampoco le falta, pero yo creo que, hombre, pidiendo disculpas lo podría arreglar perfectamente, pero bueno, él también se ríe de sí mismo y eso también, pues después de la trayectoria que todos más o menos sabemos, que le gustan las señoras, le gusta la juerga, bueno, y tiene ahí algún que otro desliz en su vida, pues yo creo que le podemos disculpar. Pois falando se acabou ben ou non coas mulleres galegas, neste caso imos falar, bueno, de Bertín e da súa relación coas mulleres en xeral, pero imos descubrir antes outro desos titulares que deixou. En mi casa lo hacen las máquinas. Aquí faise manualmente. Claro, aquí hai que ir ali á planta do millo. Exactamente. E Pero temos que quitar... esfollar. Follatos, isto chamase follatos. También un verbo muy bueno. Sí, esfollamos. A palabra que máis lle chamou a atención foi esfollar. Non me digas por qué. Bueno, esa apreciación, esa reflexión que fixo Eva despois de coñecelo xa largo e tendido durante xa 2 largos días. Ana, ti que opinas? Parece unha boa reflexión? Pareceme o que el gallego es muy bonito y tiene bonitas palabras que Bertín, bueno, pues hace falta que las ponga en su contexto, no vaya a ser que se le vaya un poco la pinza de más, pero bueno, tiene una relación complicada él con sus parejas, ¿no? Sí. Tenemos que recordar pues lo que ha pasado recientemente, sus portadas de revistas, su desliz de aquella manera de que no quería ser padre y que luego pues reconoció que eso había sido una metedura de pata con su última relación, con Gabriela. Aquí en Galicia decimos, se non as pagas non as temas, sabes? O sea que... Ademais de verdad. Desde logo que sí, home, Bertín xa en algunha ocasión dixo que estivera sentimentalmente con máis de 1000 mulleres e máis de 40 delas eran famosas. Despois é verdade que dixo que, bueno, que non foran tantas, tal, e dicir, podemos poñer a Bertín ao nivel de Julio Iglesias, eh? É que facer esas declaracións... De Máximo Valverde. Facer esas declaracións é meterte nunha lamiceira que non ten sentido ningún. Logo tens que demostralo. Despois, claro, ademais son cousas que tampouco se poden demostrar nin... Quero dicir... Pa que? Pa que dar Julio Iglesias? Sen ter por qué. Pero nós, ademais, temos, aquí no La Galega, temos grandes profesionais e temos unha, coidado, ollo, dato, unha corresponsal, pero galega de pura cepa, pola capital, a nosa querida Ana Fariña. Ana, que nos trouxeches unhas declaracións de alguén que coñece moi ben a Bertín. Vémolas. Vémolas. Bueno, estoy muy bien y quiero mandar un beso muy fuerte a la hora galega, que me encanta y que, bueno, a ver si voy a veros, ¿no? Que no estaría mal. ¿Te gusta Galicia? Me encanta buena Galicia. venezolana. Me encanta Galicia. En Galicia me siento como en casa. Aparte también de las Islas Canarias, que me encanta. Pero es que en Galicia el acento, la comida... Ahora soy intolerante a la lactosa y no puedo comerme los quesos, pero por favor, ese queso de tetilla es maravilloso. Pues un deseo para el año que viene es una visita a Galicia. Sí, pues mira, quiero escaparme por la zona de la Riviera Sacra, que hay unas bodegas. Pues sí, ese es uno de mis deseos. Sí, sí. Galicia Glamour, a Riviera Galega, está claro. Convidamos a Fabiola a que veña aquí cando queira. Fabiola, agardámoste aquí na hora galega, Ana. Es bárbara, es bárbara, tiene que venir. Se alguén coñece ben a Bertín... Tiene glamour, es bárbara, tiene que venir. Vai exclusiva trouxeche xa o segundo día, mi madriña. E se alguén coñece ben a Bertín, é Fabiola, non? Hombre, a súa muller, tantos anos, a nai dos fillos... Son amigos, ademais, se levan ben. Pero, Ana, unha cousa, contou máis cousas, non? Me din por aquí. Contou. Pois imos ver outro adianto. ¿En algún momento has podido pensar o fantasear con la posibilidad de retomar esa vida y reconciliarte a la larga con Bertín y recuperar eso tan bonito que estás contando? Jamás. Pero, a ver... Yo creo que... Digo, perdonando y por volver a empezar. No, si yo he perdonado, si no, él no podría tener la relación que tengo con él. O sea, yo lo aprecio, lo quiero de verdad. ¿Qué no quiero decir lo quiero? Porque luego me pone ya, ella lo quiere y te parece que estoy enamorada. No, yo lo quiero como esa persona con la que he compartido muchos años de mi vida. Pois a súa reacción non agardaba moito que lle preguntabas por aí, non? Pero hai xa vin reaccionando mellor. Hay mucha verdad ahí, ¿eh? A cara era para vela. Hay mucha verdad. Un libro aberto, ¿eh? Sí. Como Bertín, Sí. bueno... O sea... Es muy natural, Fabiola, ¿eh? La verdad es que
Esto tiene gracia, porque tiene gracia, pero bueno, sobre todo bueno, para nosotros que lo estamos viendo, no para ella, claro, que lo ha pasado pues regular. Pero yo le agradezco la naturalidade e la verdad. Sí. Dende logo que si sempre se agradece a naturalidade, a autenticidade. Falando de naturalidade, Adri... Invocamos de novo. Nova persoa, sí. Compañeiras, imos invocar de novo para saber que nova persoa guapa ou guapo vai aparecer na nosa pantalla. Estades preparadas? Nerviosas e todo, A de tres, unha, dúas e tres. Galicia Glamour, Galicia Glamour, Galicia Glamour. O rei Don Juan Carlos. Así, O rei Don Juan directamente. Carlos, que ademais Primeira. está moi de actualidade por unha entrevista Iso, que deu na televisión francesa que creo que Bueno. contou polo menos algunha que outra cousiña que non sabía. Para mí a principal é que cando lle preguntaron dixo que non se arrepentía do seu reinado, dixo que se o repetira que tería máis cuidado, pero que non se arrepinte. Titular, vos que pensades, Rocío, comezo contigo. Bueno, se non te arrepintes, xa comezamos mal. Se non te arrepintes, xa comezamos mal. É verdade que eu penso, agora falamos disto, que foi unha entrevista con moitísimo significado. Sae na televisión dando unha entrevista ante un xornalista por primeira vez, faino nunha televisión que non é a do seu país, faino na televisión francesa e despois tamén para facer, en certa maneira, promoción das súas memorias oficiais que se chaman reconciliación. É dicir, que máis podemos pedir desta entrevista? Ten un pouco de todo, non? Ademais pide perdón nesta entrevista o pobo español, cuidado. Así que esa reconciliación pode estar aí ben hilada. Tamén fala do seu fillo, dice que lle gustaría velo máis, o rei Felipe VI, e que o ve un bon rei, só que lle tocou vivir un momento difícil, non? Ten razón non lle falta. Eu creo que é importante o libro porque é primeira persona. Entonces, una persona que quiere contar su propia historia, su propia versión de la historia, es que le falta algo. Y en este caso, el rey padre, como a él le gusta que le llamen, pues quiso poner las cosas en su sitio pues, con el libro que ha salido en Francia, la entrevista esta, que a mí me ha parecido una buenísima entrevista, más que nada por el tono, por verlo a él lo bien que habla francés, porque habla maravillosamente francés. Sí. Vemos el salón de su casa, el que tiene en Abu Dhabi, que también es de agradecer, porque tiene ese punto de hogar. Para ese francés en Abu Dhabi, igual está él ali practicando un pouco. Punto de hogar, ten cero, perdón, esto quería decirte, porque a mí paréceme o típico apartamento que te alugas para ir a pasar unha fin de semana, un pouquiño así, apartamento VIP, pero ali fogar, calor, de fogar non se fabía. Eu non podía deixar de mirar esas zapatillas que levaba, parece como un señor que estaba nunha residencia e de repente foron a facerlle unha visita. Te voy a decir una cosa, Teresa, tenía un retrato colgado en la pared que lo tiene exactamente igual en el náutico de San Genjo, vestido de regatista. O sea, imaginaros el amor que tiene el rey por Galicia, que hasta en esa pared de Abu Dhabi es un detalle. Do rei por Galicia, iso non está fora de toda dúbida. Sí. Se algo hai que recoñecerlle é que la Galicia quere a moito. E a regatas. E ademais nós temos aquí no programa un patrón maior, o noso patrón maior Sauro, que a verdade é que tivo pois a súa relación co rei Juan Carlos e quixo deixarnos estas pequenas declaracións. Sauro, patrón maior de Sanxenxo, coincidiches algunha vez con don Xoán Carlos? Pois a verdade é que sí, igual que moita xente, bueno, pois por aquí coincidín algunha que outra vez, e a verdade, tan campechano como sempre, bueno, coincidín creo que 2 veces, me preguntou que tal como iba a pesca e como estaban os mariñeiros, bueno, eu dixenlle que ben, a verdade que, como sempre, moi campechano. Que os parece esta testemunha do noso patrón maior de Hora Galega? Home, meu Deus, a ver, precisamente na entrevista á televisión francesa, don Xoán Carlos I dicía que él navegando sentíase libre, non? Que é onde él acada realmente a liberdade e que sempre foi así. Eu creo que don Xoán Carlos séntese libre estando en Sanxenxo tamén, porque ademais el pois saca aquí en Galicia a súa faceta pois máis de mariñeiro que eu creo que leva dentro e tal e como dicía Sauro, non só no ámbito privado ou cos seus amigos máis íntimos, senón que el tamén fala cos mariñeiros, fala co patrón maior, pregúntalle como está a mar, como vai a pesca, como están eles e como está a situación. Eu penso que máis de persoa de a pé
non pode ser don Xoán Carlos I con estas declaracións que nos acaba de deixar aquí Sauro. No, campechano de todos. Nestos 2 días que levamos con esta sección queda demostrado que, ademais de refugio climático, Galicia é refugio de famosos, porque todos están tirando para Galicia. Todos, está claro, sí. Bueno, a verdade é que creo que tiñamos que dar unha primicia, non? Podémosla dar, se queredes. Imos con ela, Ana, que? Vasnos desvelar cando volta ás nosas terras? Vuelve el rey padre a Galicia. ¿Cuándo vuelve el rey padre a Galicia? No me digas, Ana. Sí, vuelve a Galicia. ¿Y cuándo va a ser? Un 9 de marzo. 9 de marzo. Ata o 9 de marzo non volven? A regatear a Sanxenxo outra vez. Polas regatas, claro, por suposto. Quedan uns meses, pero xa nos imos preparando, que seguro que vai deixar tamén algunha cousiña que podemos comentar aquí no Galicia Glamour. Ali estaremos preparados na casa de Pedro Campos. Eso es. Facendo garda día e noite. No Club Náutico de Sanxenxo. Donde él está maravillosamente instalado, porque le tratan con mucho cariño y con mucha discreción, que es lo que él quiere y lo que también le toca. Pois agora temos que falar de outros grandes de España, como son Andy e Lucas. Andy e Lucas, imos falar máis de Andy, porque vai estar aquí en Galicia, no Land Rover, non? Con Roberto Vilar. Falamos de Andy e Lucas, que pois é unha clásica parella artística, que ao final pois acabou como acabou, non? O Rosario da Aurora. Efectivamente, temos tamén pois o exemplo de Sonia e Selena, que tamén por desgraza anunciaron que se van separar. Claro, que pasa aí? Non sei que pensades vos. Polo menos desta polémica sacamos que xa sabemos definitivamente quen é Andy e quen é Lucas. Que ata este momento tiñamos dúbidas, agora está claro quen é Andy e quen é Lucas. É hora tamén de hablar de Andy, Hai que falar de Andy porque falouse moito de Lucas e máis do seu nariz. Entón, é o momento de falar de Andy. Eu cambiaría a orde, primeiro de nariz. Como diría alguén tamén do papel cuché, es mi momento. Eso é o que está dicindo reivindiquemos Andy, esta oiche, claro, porque ademais Andy está agora dicindo verdades, as verdades que non dixo durante moitísimos anos, nas que a verdade Lucas está quedando daquela maneira, pero creo que non lle toca máis que aguantar, porque xa bastante fixo Lucas por detrás tamén, segundo día Andy. Es máis famosa la nariz de Andy, la de Lucas ou la de la Presley? A de Lucas agora mesmo. É que agora casi xa non hai nariz, Sí, agora está en un momento complicado. Meu Deus, o que está claro é que cando hai estos duelos de egos nestas parellas así artísticas é moi complicado esas relacións a largo plazo. De feito, hai unha, non sei se é lenda ou é xa constatable que os Rolling Stones, que levan xirando anos e anos e anos, van en diferentes furgos, en diferentes tal, solo se ven, coinciden no momento de tocar e xa está. Bueno, pois a semana que ven falaremos máis deste tema, porque claro, deixarán os titulares seguro Andy no Land Rover. Falaremos máis do nariz de Lucas, se cadra, se dá tamén titulares a nariz de Lucas. En calquer caso, moitísimas grazas por estar aquí, Rocío Durán, Ana Fariña, Teresa Valde, un verdadeiro placer tervos aquí en Hora Galega. Eu non sei se tedes fame, pero eu penso que xa é turno da merenda, non é? Habrá que ir a chegarse ata Vértigo, que é o novo restaurante estrella Michelin da provincia de Lugo, con Rafa Centeno. A ver, que nos está a preparar?